Que se o linguado, que se as ameixas, que se o percebe, todo sobe de precio aquí previo ás festas. Pero non vos preocupedes porque aquí Santi Cachadas vai nos a dar uns trucazos hoxe para aforrar. Vamos dar uns trucos para aforrar, a aforrar moito, non comprar. A ver, por que soben os prezos agora no Nadal? É o de sempre, é o de sempre, é o de todo ano, é o de todos os negocios. Oferta e demanda, simplemente iso. O peixe máis ou menos hai o mismo que todos os anos, que pasa? Que a demanda é moito maior que todo o ano. Que é o que máis vai a subir agora? A ver, eu penso personalmente que é o que me pasa todos os anos, que o que vai a levar o sablazo para arriba vai ser o besugo. O besugo que se está vendendo sobre todo o ano entre 35 e 50, máis ou menos todo o ano, vísperas de Navidad é raro que baixe de 90, 95, 85, pero menos de aí non. E aquí os que somos de comida fija, os langostinos. Como van os langostinos este ano? Os langostinos é algo que quería que me preguntaras porque me gusta explicar unha cousa que vos decir. A ver, explícovos. Polo general, na maioría dos mercados, o langostino é congelado. E logo nós descongelámoslo para vendelo. Entón, eu me pregunto, é unha pregunta que me fajo eu como peixeiro, pa que imos comprar langostino congelado agora que nós lo vamos comprar descongelado e vamos chegar a casa, vamos lo congelar outra vez, porque vamos volver a congelar. Eu iso sí recomendo compralo no momento, que o langostino che vai subir como moito un par de euros se che sube, non che sube máis. En xeral, esperamos a mercar os últimos días, mercamos xa? Iso é unha lotería, iso xa depende de ti. Claro, o que eu penso é, unha mesa de 2 ou de 4 como moito, pois mira, xa que me mollo, pois vou gastar 80 euros máis e por unha mesa de 4 non congelo. É como fresquiño, non? É coleque. Ahora, somos unha mesa de 8 como é noso caso, e logo si congelaría que aforra moita pasta. Aforrar. Algún truco para aforrar nestas festas? Non hai truco, é arriesgarse. Ou compro agora xa, ou non compro, espero a última hora a ver o que sale. Pero é o que acabo de comentar agora, se somos mesas grandes, non podes arriesgar, tens que comprar e punto. É a única forma de aforrar que é, en vez de coller percebe que está a 200, pois collo cigala que está a 70. Pois é un bo consello. Sí, xa está. Hai sabios consellos sempre do noso amigo Santi Cachadas. Moitísimas gracias. Gracias Compañeiros, a vos sempre. voume seguir aquí con Santi porque sempre se aprende algo con este home. Sempre. Neste mundillo sempre hai algo novo.